Gravar na miña terra sempre me fai rebulir algo máis do normal o corpo. Uns chamanlles nervios, outros chamanlles cóxegas no bandullo. Eu sinceramente non lle atopo nome a ese sentir. Se no seu día decidín que o meu nome artístico fose Riós, foi polos consellos e o agarimo que sempre me deron e me dan de cote os veciños. Neste capítulo preséntovos a dous deles, Marina e Eladio. Sempre tiveron para min bons consellos e unha chea de cariño. Dous seres humanos cheos de amor que son a alma da fermosa aldea das Ventas da Barreira. Ímolos escoitar para aprendermos un pouco deles. Hola, pasai. Ao mellor contache mentira, algo de mentira, pero estou aquí para... Para dizer, mira, nací o ano 36, o 17 de febreiro. Estou posta ao 21, pero bueno, a miña fecha de nacimiento foi o 17 de febreiro, ano 36. Nací en Covelas, criei-me en Covelas, anduve cas ovellas e cas vacas a que cuadraba, que era cousa de campo. Despois, bueno, fui pasando o tempo, o Eladio foi cortar madeira por ali, conocémonos, levamos para... Depois eu tiña 15 anos, mira que grande era. Non, pero dille que xa me, perdón, xa me buscaba por ali. Ela? Home, e eu despois iba por detrás a ver se... Se me vía. Ora que a miña mãe non nos deixaba ni un minuto. Iba á festa a Castrelos de Cima. E claro, iba á casa do cura. Éramos 6 rapazas e 4 curas. Estaba don Antonio de Pentes, o de San Lorenzo, o Alfredo, e o don Manuel, o de Castrelos. Entonces, estaban as dúas irmás do cura de San Lorenzo, as dúas irmás do cura de Castros de Arriba, a rapaza de Feces e eu. Estábamos comendo, e don Antonio puxeron un polo relleno na mesa, entonces dice, que non vai partir? Dixo ahorita, dice, ten que ser don Antonio. E foi don Antonio e partiu, non se me olvida, ya lo teña no seio, partiu unha zanquiña do polo, e botou, a primeiro que partiu, botou no meu plato, e dixo, isto botou ya a rapaza de Covelas para que camiñe para Rubiós. Sempre. E despois á noite o papá non me quería deixar quedar en Castrelos. E dixo, mira, non vayas por as cousas á casa do cura, que ves o domingo á misa e lévalas, porque se vas ali non te deixa vir. Tu sabes onde eran as lapedas. Veu hasta cerca das lapedas a buscarme, así que veu á festa e non me viu. Entón chegou e viñamos, claro, a xente de Covelas iba toda de merenda a Castrelos de Cima. E viñamos todos, e o papá viña detrás de nós, viñamos, o Eladio viña cando a mí. E chamou, veu don Manuel e dixo, entonces eu deixo a miña irmá na súa casa, e a Manuel, tú non deixas a tua filla na miña casa? Pois, e dixo o papá, dixo, ala, Marina, queda. Estábamos cenando, e díceme, ele dice, díxome o teu pai que non te deixas ir á festa. Bueno, pois se non me podo ir á festa, quédome na casa. Eu, moi obediente. Entonces, dali un pouco, volvía outra vez, dice, no, pero é que o teu pai díxeme, estas todas vanse á festa. E tú dice que tens que quedar na casa. Eu cando me dixo aquilo dixenlle, don Manuel, o papá será moi listo, pero eu non o vexo moi claro. E dixo logo por qué? Si entonces non me quer deixar ir á festa, porque non estía con unha, me quer me deixar na casa con 4, que eran os 4 curas. Botáronse a rir, e dixenlle, pois agora vou á festa. E foi á festa, como non iba a ir. Nos levamos casados 35 anos, 65 anos. Tuvemos 3 fillos. O Toñito naceu o 58, a Piliña naceu o 59 e o Manoliño naceu o 61. Pois esta casa, pois cando a compramos, esa parte de aí estaba toda de cuadras e iso. Só tiña esta parte. Esta parte, aquí non había escaleira ninguna aí na entrada. Nós tiramos todo de raíz. Primeiro tiramos aquela parte, fixemos casa, e despois viñemos. Tuvemos unha xente moi boa. O primeiro rapaz que tuvemos era de Arbo. Viñemos para aquí, morreu-nos a nena, que tiña 4 anos e medio.
Pensei que me puña louca. Con 4 anos e medio, perder unha filla de meningitis que non hubo que facerlle, con 3 médicos ao lado, e xa me dixo o médico, dixo Marina, dice, usted es la madre, sí, pida a Dios que se le muera, le va a quedar loca y ciega. E foi todo restaurante, despois nos abrimos, xa cando viñemos para aquí, xa Era un abrimos. restaurante duro. Duro porque tivemos moita xente e demos moitas Era comidas. así, todo, sí. Moitas. Pois vou facer 95 o 7 de marzo. 27 de marzo. Pois teño, vouche dicir, que por donde quera que vou, ao dicir que son fillos do Eladio, os marchai. Eu anduve co coche moito tempo sin carné. Nin unha multa Non quitara. para que eu quería. Bueno, eu deixo-vos que teño que ir á miña vida, vou facer os chourizos. Así é que vou despedir a este home, porque senón me enfadas en mí. Bueno, Non vos digo eu. Agora podo marchar ao Brasil se quero. Por qué? porque xa lle dei un beijo, xa pode marchar tranquilo, xa Claro. quédate, vai tranquilo. Eu son un enamorado da xente que traballa por Galicia. Eu non lle teño medo á morte, de ninguna maneira. Os da miña generación se levantan hoxe, dice, que pasaría con eles? Pois non sei como verían o mundo. Non sei como verían o mundo. Porque tamén os hai ca cabeza ben dura. Non sabes. E chegas a un sitio que non vale que os queiras acariciar. O mundo necesita cariño e humildade. Eu non era adiñeirado, eu non tiña diñeiro. Pero contaba que todas as persoas que me rodeaban eran menos que a min, porque eu non era malgastador. Eu era un señor, un calamidade. Porque eu anduve tamén no contrabando. un crío, e sabes a última leria que cogimos, 600 kilos de café. 600 kilos de café foron ao bombo. O diñeiro levábano os outros. O diñeiro levábano os outros, porque eran prácticos. A madeira foi o meu principio de vida. Eu son cesteiro. E por onde quera que vou, cuido como se foran de ouro. Pois alégrame que sea fina e que vaya a cualquier persona que a sepa estimar. Eu cheguei a vender en 4 días no Puente de Sanabria, que a miña muller é testigo. Pois son 4 días de feira, ou como lle queiran chamar. E chegamos a vender a muller e eu 400, creo que 600 piezas. Algúna foi de regalo. Eu estou enamorado da miña muller, porque sempre levou a cabo
porque a miña muller presto é maravilloso, non sabes. Esta se ve que gana, pero se ve que a cousa chouquelea, como dicen os vellos, como decimos. Iso non gosto. Eu fago cestas para parar un tren. Corozas, as corozas tuveron moito cando foi noso, perdeuse o aprecio da coroza, porque non había, non chovía. Para min sería un orgullo que puxeras unha coroza, que aparecera no teu sitio, no teu lugar, con unha coroza. A relación deles levan moitísimos anos, levan 75 anos que se coñecen e fixeron as bodas de ouro por 50 anos xa fai un feixe de tempo, 65 anos fan que se coñece, bueno, que viven xuntos. Meus pais é dignos de admiración porque son dignos de admiración por a cousa como cualquera parexa de aquí. Loitaron moito, sufriron moito, derono todo. O bonito do rural é compartir. Quizás o que se perdeu hoxe en día foi que naide precisa nada xa. Xa todos somos demasiado autosuficientes. Xa conta meu papá que no seu pueblo, cando ele era pequeno, había só un serrón. E todo o mundo precisaba do serrón aquel que naide... Claro, hoxe non precisamos de nadie. E a realidade, precisamos de todo o mundo. Naide pode cuspir para arriba porque precisamos de todos. Eu, igual que a ti, Rubén, eu son de aquí. Que pasa? A cadeira de rodas para aquí, pois como que non vale, porque as barreiras que temos, pero sí, vivir no rural é calidade de vida por encima de todo. Eu, volvendo ao de meus pais, pois mira, meus pais, igual que teus pais, igual que cualquier persona maior, derono todo por esta terra, derono todo, loitaron. E aquí o bonito, pois mira, a casa de meus pais siguen vindo todos os días os veciños, como cada día, aquí era un pobo de negocios. Con tantos anos. No, ela ainda, de vez en cuando, ainda quer... Rifarlle, sabes? O malo é que... Vive como un rei, mira, levantas a mañá ás 10:30 ou ás 11, ten o seu desayuno aí na mesa. Ao mediodía gustalle comer a unha, digo, agora temos que comer un pouquiño máis tarde porque tú desayunas ás 11, non vas comer á 1. Comemos á 1:30 ou ás 2. Despois, ten a estufa encendida, está como un rei. A receta que che digo é de non estar sempre xuntos a preocuparte, tú fai isto, fai aquilo, cada un fai o que ten que facer. Eu levanto-me a mañá, sei a miña obligación, sei o que teño que facer, ele levantase a mañá, sabe o que ten que facer, agora non, pero antes, sempre supo, ele tiña que ir á madeira, ele se levantaba ás 5 da mañá, eu levantei ás 5 da mañá a darlle o desayuno, que el ben non sabe, que jamás fixo o desayuno para ele, nin jamás marchou en ayunas, nin el nin os fillos. Doulle un beijo para que quede contenta. Para que non se enfade. Ainda me mira ben, así nos lados. Ainda lle mira de vez en cuando, a ver se está guapo. Eu pregúntolle, estás ben a gusto? Sí, ela por qué? Por que me dices? Nada. Eu sigo enamorada dele, moi enamorada, gracias a Dios. Que Dios, só lle pido a Dios que Dios nos deixe vivir xuntiños uns aniños máis ao lado dos nosos fillos. É a única cousa que pido.
Rematar este capítulo na Serra de Urdiñeira cunha coroza feita por Eladio vale moito. Respirar tanto amor incondicional despois de máis de 70 anos xuntos non ten prezo. O tacto e o cheiro dunha coroza lévate a madrugadas de estraperlo, a almorzos de xeada e augardente, a noites ao carón do lume para secar os bimbios que lles dan forma ás creacións deste namorado da madeira. Marina, Eladio, marcho engaiolado polo respeto e amor que vos profesades. Hei tentar de aprender a receita para dar sequera a metade do que persoas como a vos lle dades ao noso concello. Quero vos ben arrieiros. Deica logo.